Bona nit. Bona nit. Roberto, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Estamos encantados de falar contigo, meu maridet e eu. A que non sabía que era rumana a nai de Piqué. Sabía que tiña certo parecido ca cantante do Combo Dominicano, pero non sabía que era rumana. Vamos dicir que é de Rianxo, vale? A mí con que me diga que o seu marido sigue vivo, todo correcto. Yo. Está ben, vale. Sí, está ben. Vale, digo, vexo moi contenta. Quero dicir, despois de todo o que pasou con Shakira, Por favor, non me fales de Shakira. normal. Por favor, Está usted fuertemente cabreada ca súa ex-nora, ¿no? Con Shakira. Voy ¿no? a decir, Shakira Sí. é encantadora. Y se marchó. Perdón. Perdón, é a señora do barco que ainda está saltando do barco para fora. Pero vamos a ver, como que é encantadora a Shakira? Pero a vostede non lle pareceu mal que fixera a canción insultando ao seu fillo? Bueno, a ver, non fixo nada que non fixera eu antes, tamén yo digo, A ver, ao final... Digo, o acento de catalán non vai intentar recuperalo, ¿no? Polo que... No, non pasa nada, A mí non me molesta, cada un... No, ao final quedamos así que é de Rianxo, vale? Vale. E entón que pasa? E o seu fillo non defende o seu fillo? Meu fillo é tonto perdido, por favor, a ver. Pero vamos a ver, eu que non entendo que se poña da parte de Shakira, cando Shakira lle puxo unha bruxa no balcón, unha bruxa mirando para a súa casa. Efectivamente, pero como é esa bruxa? Preciosa. Unha bruxa espectacular, eu creo que foi unha homenaje a mí, porque hasta ten unha verruga así como teño eu, e a mí parece unha cousa preciosa. E o muro de cemento que fixo, según dicen, entre a súa casa e a dela? Sí, efectivamente, pero fixo por ben. Fixo para que non veñan os netos a molestarnos. Fixo o muro, sabe? Claro. Pero que pasa, que usted non quere ver aos netos ou que? Non lle quero aos seus netos? Eu quero velos, claro que quero velos, pero de lonxe. Porque sabes que pasa? Cantos netos ten usted, máis ou menos? Podes saber? E cantos netos temos nós, John? Non, foi... Temos que intentar, señora, o próximo día non poñerlle micrófono ao seu marido, xa. Que lle vai dicir eu? A ver, que os meus netos eu querolle moito, pero teñen un problema, sabes? Que son igualitos ao pai. Son clavados ao pai, entonces... A mí o que me dá gusto é ver que, aínda que señan a exogra e que se separaran o seu fillo e máis a súa exnora, que se sigan levando ben as familias despois do divorcio. Iso é unha maravilla, levarse ben, Como ten que ser, sí. De feito, eu fixenlle tamén unha canción para Shakira. Ah, sí? Que bon para demostrarlle o seu cariño, claro. Sí. Podo cantala? Sí, claro, sí. Que é unha canción que lle fixe vostede a Shakira. Fixenlle eu para a miña nora, lo, para a nora. Deixachesme de veciña unha puerca, esa bruxa na fiestra é unha mierda tremenda, te creíste que me heriste e me volviste máis dura. As sogras xa non choran, as sogras debullan.